Case 1.300 alumnos enfrontáronse hoxe no campus de Pontevedra a súa primeira xornada das probas da ABAU. Os nervios foron a tónica xeralizada entre os que tiveron que probar os coñecementos adquiridos no bacharelato pro acceso á universidade. O de Lingua Galega e Literatura foi o exame que abriu este primeiro día de probas. Que tal, saúdos nese exame que eulles Luisa Villalta ou preguntas sobre os prexuizos idiomáticos ou os neofalantes. De contado, imos coas probas da ABAU, antes titulares. Entran roubar na cafetería a Barquiña de Noia. Os ladróns accederon ao interior do establecemento despois de esnaquizar o cristal dunha das fiestras para levar a máquina expendedora de tabaco. Dase a circunstancia de que é o cuarto roubo que sofre este establecemento en menos dun ano. O xefe da UCO da Garda Civil afirma que os cartos xerados polo narcotráfico son un piar da economía no Salnés, unhas palabras que molestaron e moito a Federación de Empresarios de Arousa. Dende a FECA exixen unha rectificación pública por parte deste alto cargo da Garda Civil porque explican este tipo de afirmacións se estigmatizan de maneira inxusta o empresariado da comarca. A Concellería de Turismo de Noia habilita unhas audioguías en 4 idiomas para facilitar as visitas polo centro histórico. Poden descargarse a través dunha aplicación cos códigos QR instalados en diversos enclaves emblemáticos da vila. A intención do Concello é seguir ampliando esta rede de puntos. Hoxe nas novas tamén coñeceremos os detalles da primeira edición de Salnés Ciencia. 10 centros educativos da zona daránse cita este sábado na primeira edición desta feira. Trátase dunha cita que se vai celebrar en Cambados este vindeiro sábado. Van estar liderados polo Instituto Ramón Cabanillas da Vila. Cada un dos centros terá o seu propio stand con experiencias relacionadas coa física, química ou outras áreas máis específicas como a viticultura ou a cosmética. E hoxe tamén un día moi importante na residencia de maiores de Campolongo, en Pontevedra. A súa residente máis veterana está de aniversario. Olga Macías fai 105 anos. Por ocasión, na residencia prepararonlle unha festa que non quixo perder ninguén, comezando pola súa familia e tamén a conselleira de Política Social ou a tenente de alcalde de Pontevedra. E dentro dun anaquiño aquí en Canal Rías Baixas, nova edición do programa Falemos. Agora comezan as novas do día. Case 1.300 alumnos enfrontáronse hoxe no campus de Pontevedra a súa primeira xornada das probas da ABAU. Os nervios foron a tónica xeralizada entre os que tiveron que probar os coñecementos adquiridos no bacharelato pro acceso á universidade. O de Lingua Galega e Literatura foi o exame que abriu este primeiro día de probas. Luisa Villalta, autora homenaxeada este ano nas letras galegas, foi a autora proposta xunto con Agustín Fernández Paz. Tamén plantexaron un texto sobre o Samaín e preguntas sobre os prexuizos idiomáticos, os neofalantes e os bloques dialectais. O exame de Lingua Galega seguiulle a proba da primeira lingua estranxeira. Xa pola tarde foi a quenda de materias propias de cada modalidade e optativas. Bueno, a ABAU deste ano contou con case 13.000 alumnos matriculados nos exames. Deles, máis de 450 necesitaron algún tipo de adaptación para realizar as probas. É un 36% máis que o ano pasado. Pero os casos que precisan recursos máis específicos realizan estes exames de acceso á universidade no Centro de Recursos Educativos da ONCE en Pontevedra. Este ano son 15 os rapaces e rapazas que se examinan neste centro contando co apoio que precisan. Neste Centro de Recursos Educativos da ONCE en Pontevedra, 15 alumnos comezaron hoxe os seus exames da ABAU. Nós temos moita sorte a nivel galego de poder contar cun centro como este. Non hai outro sitio como este. Cando hai un estudante cunha adaptación complexa, ven aquí, veña de onde veña. Son unha parte dos 455 que en toda Galicia necesitan algún tipo de adaptación para realizar estas probas. Un dato que se incrementou case nun 37% respecto do ano pasado. Si necesitan ampliar o exame para poder ler, amplíase o exame. Si houvese que este ano non houve necesidade de pasar o exame a braille, pasamos o exame a braille. Se necesitan calquera cousa técnica, este centro é realmente excepcional para poder
adaptar o que faga falta. O exame é o mesmo, que iso é o máis importante. Sara é unha destas alumnas que precisan apoio especial para realizar o seu exame. Vendemos e agarda que dará nota suficiente que lle permita cumprir o seu soño, ser profesora de Historia. Sufro de parálisis cerebral porque os meus capacidades a hora de escribir tardo máis que os meus compañeiros, así que cando descubrimos que podríamos facer o exame ao ditado, foi unha satisfacción para mí. Outros, como Adrián, só precisan dun espazo máis tranquilo para afrontar as probas. E Roy, pola súa banda, atopa neste centro os recursos axeitados para que a súa discapacidade visual non sexa unha desvantaxe. Para empezar, estou só e ademais teño media hora máis, como os de alumnos do NEA tamén, pero estou só. Molesta a luz e veo mal, entón necesito exame máis grande en algún caso o ordenador para ampliar algunha imaxe. Mateo e Diego son dous alumnos que precisan do ordenador para facer os exames, pero por causas ben diferentes. O primeiro padece dispraxia, un trastorno psicomotriz que lle dificulta realizar determinados movementos como a escritura. No caso de Diego, tivo que recorrer a última hora a este centro despois de lesionarse unha man xogando ao fútbol. Muy nervioso al principio, pero después cuando ya hice ahora el primer examen estoy mucho más tranquilo, no cuesta mucho hacer movimientos como escribir o por ejemplo atarme los cordones y entonces necesito eso, hacerlo al ordenador y también necesito algo de tiempo extra porque si no, porque me cuesta más. Tengo el brazo roto, no soy capaz de escribir, soy diestro, fue mala suerte, no sé. El último partido de la temporada en pleno mayo, justo encima. A pesar das posibilidades que se ofrecen a través deste centro da ONCE, hai familias que botan en falta probas máis adaptadas para os seus fillos e fillas. É o caso de Margarida, nai dun rapaz con síndrome de Asperger. No noso caso, hai un informe do equipo específico de orientación educativa de Lugo, hai os informes de todo o profesorado que impartiu aulas en BAC, onde recomendan a adaptación das probas desde examen oral, que é moi fácil a día de hoxe gravar un examen oral e despois transcribilo, hasta o formato do examen, non variando os contidos, pero si o formato do examen que lles facilitaría a vida e non o sometería á tortura que se están sometendo neste momento. Os alumnos que se examinan neste centro son os que teñen necesidades máis específicas. A maioría dos 455 que solicitan algunha adaptación precisan máis tempo ou unha corrección de dislexia. Eles fan as probas nas chamadas aulas NEA e nos propios campus universitarios, pensadas para atender as necesidades específicas de apoio educativo. Cambiamos asunto. A conselleira de Vivenda participou hoxe en Pontevedra nun acto de campaña do Partido Popular de cara ás eleccións europeas deste domingo. Os populares fixeron fincapé na vivenda pública e na aposta que fará a Xunta nesta nova legislatura. María Martínez recordou que só en Valdecorvos, na capital pontevedresa, está prevista a construción de 500 vivendas de promoción pública. O Partido Popular introduce a vivenda na campaña das eleccións europeas do vindeiro 9 de xuño en Pontevedra. As políticas que levou a cabo o PSOE, que moito ruído, moito fume, pero cero resultado. Por lo tanto, eu o que pido de cara ao domingo 9 de xuño é que vayamos a votar, que tomemos a palabra co voto, que sexa un voto no que demos sí ao sentidiño, sí ao europeísmo, e así tamén que temos que crear ese facho de esperanza a todos aqueles que creemos que merecemos un cambio de goberno. A López sumouse neste acto no barrio Pontevedrés de Valdecorvos a conselleira de Vivenda. María Martínez apuntou que aquí a Xunta ten prevista a construción de máis de 500 vivendas, 74 delas xa en marcha. Duplicaremos o parque de vivenda de promoción pública ata cadar as 8.000 vivendas protegidas e desenvolveremos solo residencial que permita mobilizar 20.000 vivendas de promoción privada protegidas todas elas. Nos vindeiros días veredes como comeza xa a construción de 74 novas vivendas de promoción pública. Acabamos de aprobar tamén en Consello da Xunta hai escasamente 2 semanas o inicio do expediente que permitirá a construción de 104 novas vivendas aquí tamén en Valdecorvos. Martínez tamén se referiu ás conversas que a Consellería está a manter co Concello de Pontevedra para construir máis vivenda de promoción pública na cidade. Un diálogo que avanza de xeito satisfactorio. Están sendo fructíferas e temos xa 2 ou 3 solos que é factible a súa pronta cesión e a súa pronta escritura correspondente para materializar esa cesión e promover máis vivendas
vivenda pública aquí en Pontevedra. A responsable de vivenda da Xunta sinalou tamén que, ademais da promoción pública, o seu departamento aposta por facilitar a promoción privada e por fomentar a rehabilitación e eficiencia enerxética dos inmobles. Entran roubar na cafetería A Barquiña de Noia. Os ladróns accederon ao interior do establecemento despois de esnaquizar o cristal dunha das fiestras para levar a máquina expendedora de tabaco. Dasa circunstancia de que é o cuarto roubo que sofre este establecemento en menos dun ano. O roubo producíase na madrugada do domingo ao luns. Ao parecer, os autores do mesmo foron 3 individuos que accederon ao interior do negocio despois de romper o vidro dunha das fiestras principais do establecemento. O seu obxectivo era claro, a máquina expendedora de tabaco, que cargaron nun vehículo, ao parecer tamén roubado, para emprender posteriormente a fuxida. Dase a circunstancia de que é o cuarto roubo que sofre este negocio en menos dun ano. De nada valen as medidas de seguridade e as cámaras de vigilancia instaladas polo seu propietario, xa desesperado. Desta volta, o material roubado e os danos causados poderían roldar os 10.000 euros. Dende o Concello mostran a súa preocupación por este tipo de sucesos, aínda que consideran que non é algo habitual na vila. Por esta razón mandan unha mensaxe de tranquilidade aos veciños. Sempre é preocupante que haxa un roubo, en este caso, pois o que falábamos dunha coincidencia de que, que sufra xa 4 roubos, non? É verdade que xa levamos un tempo onde non se sucedían ningún acto de roubo, nin siquiera casi ningún vandálico. Creo que o que temos que transmitir é unha mensaxe de tranquilidade. Sí que é verdade que o que intentamos facer en estes 2 últimos anos é sacar as plazas suficientes de policía local para que agora, en máis ou menos 2 meses, é o que nos comentan por parte dos servicios técnicos, que podamos pasar xa casi a ter 15 municipales que recuperaríamos a garda de noite, recuperaríamos a garda de tarde, e creo que sería dos concellos todos do Barbanza, pois un pouco o concello que máis policías tería hora de alta, non? Pero, bueno, para iso ainda quedan eses 2 mesiños, o traballo administrativo está feito, claro, pois sentilo moito por esta persoa, polo roubo e polo que poiden a veces non tanto roubar, sino os destrozos que se poida ocasionar, mandar unha mensaxe de tranquilidade e apurar o máximo posible os plazos para que poidamos estar aínda, se cabe, pois máis tranquilos, non? E seguimos a falarlles de sucesos. O helicóptero do 112 tivo que trasladar ao Hospital Clínico de Santiago un veciño de Boiro que resultou ferido a consecuencia dun forte golpe na cabeza. O suceso producíase no lugar de Enseño, na parroquia de Cures. O home, no momento de recibir o golpe, atopábase no seu cortello axudando a un veterinario a vacinalogando. A consecuencia do forte golpe sufrido, o home quedou inconsciente, polo que alertou o 112 Galicia. Tamén acudiron ao lugar unha ambulancia medicalizada e efectivos da Garda Civil e da Policía Local, así como membros do Servizo Municipal de Protección Civil. E imos agora cunhas declaracións do xefe da UCO da Garda Civil que están dando moito que falar. Alfonso Pozaco afirmou que os cartos xerados polo narcotráfico son un piar da economía do Salnés, unhas palabras que molestaron e moito a Federación de Empresarios da Arousa. Dende a FECA cualifican estas declaracións como inaceptables. O seu presidente, José Luis Vilanova Peña, exixe unha rectificación pública por parte deste alto cargo da Garda Civil porque explica este tipo de afirmacións estigmatizan de maneira inxusta o empresariado da comarca. Entende que xera unha sospeita xeneralizada de connivencia co tráfico de drogas. Dende o colectivo empresarial Arousán convidan en todo caso a este alto cargo da UCO a que presente probas concretas que confirmen as súas declaracións. Ademais, convidan a outras organizacións e entidades da comarca a que se unan na súa petición dunha rectificación pública. Cambiamos de asunto. A Consellería de Infraestructuras informa da adxudicación por máis de 3 millóns de euros de diversas obras de mellora do firme en diferentes treitos de estradas da provincia da Coruña. Entre as actuacións programadas figuran varios viais autonómicos que discorren polos concellos da nosa zona. É o caso das estradas AC302, AC550 e AC552 o seu paso polos municipios de Ribeira e Outes respectivamente. As obras contemplan, ademais da reposición do firme, o pintado da sinalización horizontal e a instalación das barreiras de seguridade naqueles treitos que sexa necesario. 10 centros educativos da zona daránse cita este sábado na primeira edición de Salnés Ciencia. A ampliamos despois da publicidade.
Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. A Concellería de Turismo de Noia habilita unhas audioguías en 4 idiomas para facilitar as visitas polo centro histórico. Poden descargarse a través dunha aplicación cos códigos QR instalados en diversos enclaves emblemáticos da vila. Noia vende complementar a súa oferta turística coa edición dunhas audioguías que permiten realizar unha visita guiada polos puntos de especial interese do casco histórico, permitindo maior flexibilidade que os tours presenciais. Nunha aplicación turística donde os visitantes a través dos códigos QR, como acabades de ver, nos 10 primeiros establecementos, xa que isto cada ano iremos ampliando a oferta, nos 10 primeiros establecementos poderán clicar a través dunha foto, desplegar, poder a través dunha audioguía, tanto en audio, hoxe en día que todo o mundo anda con un dispositivo móvil, pode salir a información nos cascos ou mesmo no audio do móvil, ademais tamén dunha galería de fotos, non? O que conseguimos con isto é que estamos intentando que despois de que poidamos ter estes códigos QR en máis de 10 ou 12 ou 30 sitios turísticos aos que nos interesa que visiten os nosos turistas, pois poden facer xa unhas visitas guiadas que vas solo, non? Nesta primeira fase xa están instalados os códigos QR en 10 puntos da vila. A intención do Concello é ampliar os contidos da aplicación de cara a un futuro, incluindo outros recursos máis afastados, como poden ser a Cova da Moura ou a contorna da central hidroeléctrica do Tambre. Son os 10 primeiros, pero esta aplicación o que che permite poder ter os que ti queires. Entonces, fanse as traducións, os idiomas, sacanse as fotos, e por ano pois igual meteremos outros 10 ou 12 ou igual máis. E intentaremos a través desa aplicación xa marcar unhas rutas guiadas urbanas para que a xente vaya tendo un orden, non vayas paseando por aí, sepas que sales do Concello. Ahora mesmo hai outro nos Xardíns, outro no Casino, no Coliseo, Santa María Nova, San Martiño, o sea, para que fagas unha visita curta e que non tienes que desplazarte, pero sí que queremos meter elementos como a Cova da Moura ou elementos pois xa onde están o Tambre, que xa significaría facer outro tipo de visita, pois xa ben andando en bicicleta ou no coche ou como a ti te apetezca. As guías editadas en 4 idiomas, galego, castelán, inglés e francés, son froito de máis un ano de traballo recollido na aplicación móvil de turismo. Pretenden servir como complemento ao amplo paquete que ofrece o Concello, con visitas guiadas, servizo de información turística no Casino, así como a posibilidade de realizar un percorrido virtual en 3D polo Museo de Laudas Gremiais en Santa María Nova. En máis de 400 pequenas e medianas empresas e tamén autónomas da provincia da Coruña, das que un total de 67 pertencen ás comarcas do Barbanza, Muros e Noia, beneficiaránse este ano da nova convocatoria do programa PEL Emprende da Deputación da Coruña. Cun orzamento de preto dos 4 millóns de euros, a concesión destas axudas fíxose pública onte no Boletín Oficial da provincia. Suporan un importante apoio económico para estas PEMES con axudas económicas que van dende os 2.500 aos 18.000 euros. As axudas poderán ser destinadas á adquisición de aplicacións informáticas, mobiliario, maquinaria ou equipos de información. Todo para mellorar o crecemento, a modernización e a digitalización dos seus negocios. Cambiamos de asunto. Esta mañá presentábase en Boiro a 15ª edición do torneo de fútbol base Abanqueiro SD Trofeo Concello de Boiro. A cita terá lugar nas dúas próximas fins de semana, os días 8, 9 e 15 e 16 de xuño. No torneo participarán máis de 120 equipos pertencentes a uns 60 clubes de toda Galicia nas categorías Biberón, Prebenxamín, Benxamín e Alevín. Organizado pola Escola de Fútbol Municipal, en colaboración co Concello, chega unha nova edición, e xa van 15 do torneo de fútbol base Abanqueiro SD. A cita xa consolidada como un dos torneos de maior prestixio dos que se celebran na zona, desenvolverase nas dúas vindeiras fins de semana, os días 8, 9, 15 e 16 de xuño, no campo municipal de Vista Alegre. A primeira fin de semana para categorías Biberón e Prebenxamín e a segunda para Benxamín e Alevín. El torneo se desarrolla este fin de semana, 8 y 9, y el fin de semana siguiente, el día 15 y 16, ¿vale? El día 8 tenemos una fase previa Benjamín y Alevín, con equipos en lista de espera para poder acceder a esa fase previa. El domingo día 9 tenemos la fase final Prebenjamín y Biberón, fútbol en su estado más puro. Y el 15 y el 16, fase final Benjamín y fase final Alevín. Serán en total 120 equipos pertencentes a uns 60 clubs de toda Galicia
incluindo as mellores canteiras das 4 provincias. As mejores canteras de Galicia, desde Santa Mariña, pues Ural, Club Deportivo Lugo, Orense, de las 4 provincias, viene, como te decía antes, lo más destacado. Y aparte de eso, Ramón Buján se preocupa de que los equipos que durante la liga llevan van destacando, pues invitarlos para que el nivel del torneo, el nivel deportivo no decaiga. Dende o Concello destacaron a importancia deste tipo de torneos. Esperemos que sea un éxito, eu creo que vai a ser. Bueno, non creo que dan un pouquiño de choiva para o sábado, pero bueno, xa verás como enseguida, Julio, se vai retomar isto. Se fai moito calor tampouco non é bo. Temos que soplar. Bueno, vai a ser pois unha festa do fútbol. Unha festa do fútbol, bueno, pois sigue sendo o fútbol o deporte eu creo que en toda España, donde máis seguidores ten, donde máis licencias hai. Dende a organización quixeron agradecer a colaboración do Concello, así como tamén das distintas empresas e casas comerciais, que coa súa axuda fan posible a celebración deste torneo. En Noia dará cabida este domingo o trofeo de exhibición de patinaxe Portus Apóstoli. Nesta terceira edición, a competición adquire carácter nacional coa participación dun equipo cántabro e outro catalán. O Club Noia Patín organiza por terceiro ano consecutivo o trofeo de patinaxe Portus Apóstoli. Será o domingo a partir das 3 da tarde no pabillón Agustín Mouriz. O terceiro trofeo Portus Apóstoli, organizado polo Club Patín de Noia, vaise celebrar este domingo, día 9 de xuño, no pabillón Agustín Mouriz. Ademais dos equipos galegos, o torneo contará este ano coa participación de clubs de outras comunidades. E temos unha pequena diferencia cos anteriores, que neste pois vamos a ter categorías nacionales. Temos inscritos a día de hoxe un equipo catalán e un cántabro no grupo de Sou, e tamén pois unha pequena novedade que temos nós é que, aparte de competir con 4 grupos, o noso club, pois vamos a competir por primeira vez co grupo Sou Iniciación, que son nenos con edades entre 9 e 12 anos. Dende o Concello animan aos veciños a chegarse a disfrutar deste torneo na modalidade de show, que destaca pola súa vistosidade. É un espectáculo pois moi vistoso para todo o público, entonces desde aquí queremos pois invitar a todo o mundo a que se chegue ao pabillón, a entrada de balde, e a partir das 3 da tarde do domingo día 9, as portas do pabillón Agustín Mouriz están abertas para que todo o mundo poda disfrutar deste espectáculo. As exhibicións desenvolveránse durante toda a tarde e a entrega de premios está prevista a partir das 9 da noite. 10 centros educativos da zona daránse cita este sábado na primeira edición de Salnés Ciencia. Trátase dunha feira que se vai celebrar en Cambados, onde a rapazada poderá amosar os seus experimentos e proxectos. Cada un dos centros terá o seu propio stand con experiencias relacionadas coa física, química ou outras áreas máis específicas como a robótica, a viticultura ou a cosmética. O Salón Peña de Cambados converterase este sábado en punto de encontro dos mellores proxectos científicos do Salnés. Ali terá lugar a primeira edición de Salnés Ciencia, unha iniciativa impulsada polo IES Ramón Cabanillas de Cambados, o que se sumaron outros 9 centros educativos da zona. Vamos a montar stands de ciencia onde imos a traballar un pouco as experiencias que foronse levando a cabo ao longo do ano. E de que van a tratar? Pois van a tratar de temas tan variados como de física, por exemplo, nós imos a levar experiencias de baleiro moi curiosas, de refracción da luz facendo desaparecer obxetos. Cada un dos centros participantes achegarase ata esta feira aportando entre 4 e 5 traballos, o que fai tamén que a temática sexa do máis variado, coa física, química ou robótica como grandes reclamos. Na iniciativa tamén participa o Salnés Lab da Mancomunidade do Salnés e colabora tamén o Concello de Cambados. Non cabe dúbida que non só nos centros educativos non só hai que encher os rapaces de contido, senón que é bo que despois, unha vez que teñen ese contido, pois os rapaces o sepan expresar ou sepan canalizalo hacia proyectalo, pois eso no día a día ou como eles procesan
toda esa información que se lle dá. Este Salnes Ciencia é só unha das actividades que está organizando este activo Centro Cambadés. De cara á semana vindeira están preparando un encontro para celebrar o Día Internacional de Tecer en Público. Será o luns 10 no Paseo da Calzada con fins solidarios. Fixemos o proxecto que levamos a cabo durante todo o curso, tecendo os fíos do ODS. Quizáis esta primeira edición do Día de Tecer en Público é o colofón total pois de todo o que levamos feito durante o curso, que nos parece innovador, nos parece algo que tivo unha boa resposta por parte non só dos alumnos, das familias e dos profes. Estamos tejiendo en este momento, ganchillando manguitos sensoriales para donar a una asociación de familiares con personas con Alzheimer, se utilizan por el síndrome que tienen de manos inquietas, y también estamos unidas a una campaña que inició Madejas contra la violencia sexista, que está en el País Vasco, y ahora es un movimiento que hay a nivel mundial, para tejer tamén contra la violencia de género. A programación destes días no es Ramón Cabanillas de Cambados complétase coa carreira dos institutos Memorial Alejandro García Fariña que preparan para este venres. Bueno, é un día moi importante na residencia de maiores de Campolongo, en Pontevedra. A súa residente máis veterana está de aniversario. Olga Macías fai 105 anos. Para a ocasión, na residencia prepararonlle unha festa que non quixo perder ninguén, comezando pola súa familia. Tamén asistiron a conselleira de Política Social, Fabiola García, ou a tenente de alcalde de Pontevedra, Eva Vilaverde. Pero, sen dúbida, a visita máis agardada pola centenaria era a da súa neta Mónica, que acude a diario vela a este centro. A muller recibiu varios ramos de flores e tamén distintos agasallos. Olga Macías naceu en Pontevedra no ano 1919 e leva 30 anos vivindo nesta residencia de Campolongo. Mi abuela es una persona muy alegre, muy feliz, porque ella está en su casa, que es la residencia de Campolongo. Es muy querida por todo el personal que tenemos aquí, que somos una gran familia. Y mi abuela, su día a día, bueno, pues cuando yo llego le digo buenos días y ella me dice buenos días. Y la verdad que pasamos todo el día en la residencia con sus compañeros y cantamos, dibujamos, ella me cuenta cosas, yo le cuento cosas. Celebrar o cumpleanos de calquera persoa maior de Galicia é un motivo de orgullo e de satisfacción, pero sobre todo tamén facelo, non, para todas as maiores que superan pois as dúas cifras, como é o caso de Olga, a nosa centenaria desta residencia de Campolongo. Olga non solamente é a residente máis lonxeva desta residencia, senón que ademais é a máis veterana. Leva 30 anos vivindo nesta residencia de Campolongo, o que tamén demostra a calidade de vida que viven todas as persoas maiores que están neste centro residencial. E arranca o mes da diversidade de Ribadumia. O colectivo Gotas ten xa todo a punto para conmemorar neste municipio o mes do orgullo. O día grande vai ser o sábado 15 cun xantar diverso e múltiples propostas musicais. Mañá contaremosles aquí no informativo nas novas máis detalles desta programación do mes da diversidade en Ribadumia. De momento, quedamos coa música de Mondra, que é un dos grandes reclamos do cartel deste ano. Todo cheo de malicia. Un saco, un saco, un saco, un saco, un saco de un saco, un saco de pulgas, un saco. Levar vida cantadeira non é deshonra ninguna. Deshonra é murmurar da vida de cada unha, da vida de cada unha. Murmurar de min e doutres, murmurar do mundo inteiro. Antes de falar de min é a mirar por si primeiro, a mirar por si primeiro. Un saco, un saco, un saco, un saco, un saco de un saco. Un saco, un saco, y la un saco, un saco, a de virto me calando, a de virto me calando.
Tengo de poner una falda blanca como la de usted, con zapato alto de color café, esta noche al baile que me voy a oler. Tengo de dar un vestido blanco